Inés. E, por suposto, este é Pepito Amigues, que está chorando. Inés, por que Pepito está chorando? A ver, Iria, te tens que acordar. É que Pepito, mañá, ten un examen de naturais. E non se sabe o tema, sobre todo o do sistema circulatorio. Entón, ti e eu íbamos a ayudar. Ah, é verdade, que lle imos axudar. Bueno, imos explicarnos como fixemos esta maqueta de Pepito. Primeiro, collimos un cartón grande e repasamos a forma dun ser humano. Eu, por exemplo, repasei a miña compañeira Inés. Logo, debuxamos nun folio os diferentes órganos do corpo. E logo, os pegamos encima de Pepito. Bueno, cun rotulador collimos e dibuxamos as veas hacia os brazos. Un é azul, simulando as veas non oxixenadas, e outro é vermello, simulando as veas si oxixenadas. Pero iso non é todo. Tamén hemos collido uns tubos e unhas jeringuillas para proteger o sistema circulatorio, pero as venas máis importantes.